Hoxe queremos falar das compañías de telefonía móvil. Non descubrimos nada se dicimos que ao noso redor cada vez hai máis anuncios e máis ofertas, máis plans teóricamente beneficiosos para o consumidor. Pero esa sobreoferta pode chegar a ser prexudicial para os consumidores. É unha realidade tamén que cada vez hai menos tendas físicas ás que poder dirixirse en persoa para asesorarse, para informarse ou tamén para reclamar. É posible, por exemplo, devolver unha factura de telefonía móvil se non estamos conformes co que nos cobran? E que pasa se nos ameazan con incluirnos, por exemplo, nun rexistro de morosos? Ameazan moito con incluirnos en ficheiro de morosidade e, de feito, inclúen en ficheiros de morosidade. Quero dicir que moitas veces é ameaza, pero acabase convertindo en realidade. Eu o que lle diría ás persoas é que tampouco se asustasen demasiado con isto, porque tamén un ficheiro, igual que nos inclúen, podemos solicitar que cambien os nosos datos. E tampouco nos poden incluir así como así. Quero dicir, hai que cumprir un preaviso e teñenos que informar. Se temos moito medo a iso, bueno, pois o mellor é pagar a factura e despois reclamar, e se non, permanecer ese tempo en ASNEF ou en calquera outro ficheiro e despois pedir que quiten os nosos datos e os poden quitar sin ningún problema. Si che fan eses cargos, que tens que facer é reclamar. En a DICAI facemos os recursos suficientes para poder reclamar a esas compañías todo o que lles cobren de máis e os abusos que teñen. Como hai que facer? Se son facero da DICAI, teñen que ir a DICAI a facer a reclamación e non teñen que ir a unha oficina municipal dos consumidores onde lles fagan a reclamación. Pero sempre reclamar, nunca se queden con ganas de reclamar e que teñan que estar aí pendientes de que se volven a cobrar non lles volven a cobrar eses mesmos motivos. O que temos que facer é reclamar, porque estamos exercendo os nosos dereitos e se temos razón, moi probablemente eso se resolva favorable a nós. E se non a temos, pois non perdimos nada nese proceso de reclamación, porque realmente é un proceso gratuito. Porque hai compañía, a mí me pasou, unha compañía eléctrica que me chamou... A ver, estaremos alarmando moito. Estaba empeñado en que eu dixera que sí, para que aceptara esa tarifa que me poñían. Pero eu non estaba na rúa, non oía ben, entón dixen, non, mira, se me mandas por correo electrónico, todo o que me pides, eu che contesto sí ou non, pero como digas que sí, xa estás enganchado. Un contrato por teléfono pódese facer, é dicir, pódese aceptar, é totalmente vinculante. Que lles diría eu? Que non aceptasen nada se non llo mandan previamente, é dicir, a min, por escrito, efectivamente. A min chámame dunha compañía de teléfono, me digo unha tarifa, obviamente iso queda grabado, e así tamén se pode probar que o que eles me ofreceron, pero que eu lle diga, bueno, mira, a min interesaríame que isto pois me mandaras primeiro por escrito antes de aceptalo. Por que? Porque sí que é verdade que moitas veces pasa que aceptamos cousas que despois non aceptamos e que despois é como non, é que eu dixen ou a min dixéronme e entón xa entras aí conflicto bastante complexo. O mellor sempre é telo primeiro por escrito, porque eso é o que realmente che vai dicir que é o que non.